Claro que nos están dicindo. Mira para ali, quen xa chega aí. ¡Qué guay, qué maravilla! Estás vendo a Eric Martín, todo un campeón de Kung Fu. Sí, señor. Eric, con tan só 12 anos. Viene para aquí, para diante. Él vende un campeonato de Grecia. Fostes a un campeonato? Campeonato europeo. Toma. Caramba, e conseguitse a prata. Sí. Espera, que yo teño eu por aquí. Está recuperando folgos porque entendo que o que acabamos de ver, que quedamos todos aquí abrallados, é moi exixente físicamente, pero estás nunha forma bárbara. Moitas grazas. Canto traballiño detrás desas Sí. volteretas que acabamos de ver, non? Canto tempo levas preparándote para isto? Para isto, dende fai bastante tempo, máis ou menos dende que avisáronnos. Pasa que Eric, antes de... Ahora dominas, claro, ahora es un campeón. Pero antes te iba a dar algún golpe con eses... ¿Cómo se llaman? Eu chamo palo de 3 secciones. ¿Cómo? Un palo de 3 secciones. Un palo de 3. Yo pensé que era un nuchaco. Como un nuchaco de 2. De 2, claro. Se leva 3. Podemos coller aquí... Sí, colledeo. Non é peligroso, non? Digo que ao principio te vai chegar algún golpe ou non? Cada día ata que se consigue Coitado. dominalo. Claro. Claro, É que isto hai que aprender de novo, porque aunque te salte un dente, nace outra vez, sabes? Tens varias pilas. Claro. Nos dice ¿Queres que probar, probar, Toñito? sí. Estábamos ¿Qué? vendo antes ¿Quieres unas probar? Sí, imágenes. No, non queres, A ver, non a ver. Pero ¿por qué non lle preguntas primeiro que Mellor. sabe? Ah, sí, Claro. sí, no, Aconselle sé. Es que algo. no sabría cómo Espera, se Susito, hace el micrófono. No, sí, no. Ponte así. No, Eric, por favor. Dime solo, porque era un nuchaco sí que sabía. A volta esa? Era un nuchaco. Cuidadiño. Claro, era un nuchaco sí que sabía. Cuidado, Ai. non quero facerche daño, que eu era moi amante de Bruce Lee, non sabes quen é Bruce Lee, non? Ah, claro. Pues Bueno, chao, hasta lunes. a ver, dime como se manexa este. En plan, podelo coller con Sí. dúas mans, ¿no? Sí. Ou por esta. Y ten en cuenta que eu estou sujetando o micro, si no, no se te Dale, cuenta, vale? dale. Estuvo Sinto. Si, solo dime un movimiento para quedar eu ben na noite de San Xuan, que sempre me gusta facer un pouco show. Non podes facer así un pouco golpeando que aquí colchonetas. Micro. Pues difícil, Hay que traer unha pértiga, ves? Colles por aquí e vas. Claro, Puedes probar así. claro, o sea, facer así simplemente, Como ¿no? se remases, case, non? É así como Como un se pouco... remase. Máis ou menos. Como se remases. Dalle un momento, fajo eu e xa. Aparte, Sí. Toma. Sí, entendo perfectamente. Bueno, no, esto está feito, xa. A ver, non te a ver. preocupes, mira. Ay. Vale. Para mallar o trigo. Bueno, aquí Eric, onde o así me vedes, gusta. con 12 aniños e xa cun nivel espectacular, empezache con apenas 3 aniños xa. Sí, Se xa che meu chamou a pai xa atención. sempre intentábame aí a machacar duro. Ai, a E máis cousa ben agora. xa de herdanza familiar, porque o teu pai tamén é un grandísimo amante das artes marciais, Sí. non? E campeón tamén. Claro, ele é o que me ensina. Qué ben, O que non me parece normal, Eric, perdona que che diga así, non me parece normal que tú estés tirado no chan e ti és capaz de poñerte de pé. Buah, eso Ay, é increíble. foi espectacular. Como se fai eso? Sempre quise facer A ver, eso. podo Igual facer igual sempre, imos ou tarde. hai que Pero, cantar. veña, Sí, es que eso quería aprender eu. O sea, cando estás... Podo coller tamén. Tamén o podes coller, veña, pois con todo, con todo. Poner un yogur. A ver. Porque para min facer Sí, eso sí, sería... sí, Que tamén que lle levou moito lle tempo. levou moito tempo perfeccionar, A ver, claro, é que papai, non pa que imagínate, veseu, a ver se son normal. capaz, dalle. Veña. A ver. ¡Aplauso por Dios! Aí vai de 2, sale 3, sale 4, No, espera, solo quero probar unha ¡Qué cosa. pasada! O sea, No, é imposible. Mira como é. Porque botas as pernas para atrás, non? Dime Estás que... Claro, impúlsate ahora para diante, con toda. Ai, bueno. Casi igual. Bueno, pero é técnica esa, eh? Ai! Unha máis, Hay que decir, Eric, que se Tonito é última, a persona última. máis en forma que Mira, hai mira, de mira. Aí o temos. Joder, sempre quise. No. Sei facer isto, cuidado, mira. Aí vai. Toma, non está mal tampouco. Te contado, seguimos con Eric Martín, máis que o seu pai, o seu adestrador tamén, que ven de Grecia de proclamarse subcampeón europeo Que é e moito máis ademais, que campeón, que é moito máis que campeón. claro, e ademais hai que decir que contra xente maior que a ti, non? Sí. pues Máis está. mérito Pequeno aínda. da miña categoría. Non me estrana, máis Claro que cativo, sí. claro. Pois de contado, e queremos aprender máis trucos deses, ¿sí? Que pasa aí? Que pasou aí?